Continuamos falando do rural porque as vacas xeran a metade dos gases de efecto invernadoiro que produce unha granxa o ano e a maior parte fano a través dos erutos. Medir con precisión esas emisións e mellorar deste xeito a eficiencia da actividade gandeira é o obxectivo dun proxecto que se está a desenvolver en Mabegondo, na Coruña. Unha vaca expulsa, dependendo do animal e da dieta, uns 100 kilos de metano ao ano e faino principalmente pola boca en forma de erutos. As flatulencias só representan un 5%. Esas emisións conforman xunto co dióxido de carbono a metade dos gases con efecto invernadoiro que xera unha granxa e que un proxecto do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, no concello coruñés de Abegondo, está tratando de medir. Que podamos medir vía leite o metano que están producindo as vacas. De maneira que podemos dotar ao LIGAL, o Laboratorio Interprofesional Galego de Análises do Leite, dunha ferramenta útil para informar os gandeiros e gandeiras do metano que están producindo as vacas, ou en tanque, ou como proceda. O proxecto, valorado nuns 180.000 euros financiados pola Unión Europea e o Ministerio de Agricultura, supón a instalación de 14 comedeiros e 2 bebedeiros medidores do que come cada vaca, pero tamén dun analizador dos gases que emiten os animais pola boca e que estará operativo nos meses. Cada vaca nos dá unha información da cantidade de comida que está inxerindo. Ademais, outro aparato que se chama un green feed, ese aparato o que nos fai é medir a cantidade de gases efecto invernadeiro, basicamente, sobre todo metano e CO2, que exhala cada vaca cando come. Con estes datos, que este Centro de Investigación da Xunta o tiña ata agora de xeito indirecto, tanto a industria como os gandeiros poderán intervir na dieta e nas racións do gando para axustar as emisións dos animais de cara a unha futura regulamentación. As baixas emisións de gases efecto invernadeiro están ligadas a unha mellor eficiencia. Aquelas granxas que emiten menos gases efecto invernadeiro son aquelas que son máis eficientes desde o punto de vista económico e productivo. Dende Mabegondo contan con empezar a suministrar datos precisos ao sector a partir deste outono.